Sexa na BRIF ou sexa calquer tipo de brigada, un dos protocolos prioritarios que se debe ter en conta, que sería obligatorio cando un chega a un lume, é o que se chama o protocolo OACEL, non? Que é observación, atención, comunicación, ruta de escape e lugar seguro. Eso é fundamental. Chegar, facer unha primeira análisis, sobre todo ser o primeiro medio en chegar, non? Que para trasladarse información de, vale, observar que está ardendo, que tipo de biomasa hai, que en este caso estaríamos falando de posible combustible. Non é o mesmo que se xa monte baixo, o sea, pastizal, que se xa matorral, que se xa arbóreo, ese arbóreo que tipo de vegetación é. Non é o mesmo que se xa un piñeiral, que se xa un eucaliptal, que se xa un souto. Entón, esa análisis. Despois, que tipo de condicionantes poden facer que ese lume vaya a ser máis perigoso? Por exemplo, a pendiente. Non é o mesmo que sexa un lume nun terreno chan que haya pendiente. Que haya pendiente vai a favorecer a propagación, polo tanto, pendiente arriba. O vento. Que vai a favorecer o vento? Que canto máis vento haxa, acelere a propagación do lume e a propagación de muxicas. E que haxa algúns elementos a ter en conta. Vivendas, unha gasolinera, o sea, elementos donde pode haber civiles que podan sufrir algún tipo de riesgo, líneas de alta tensión ou cousas a mencionar.